Benvidos, son Pati Castro e este é o Galiza Metálica Especial Samaín de 2023. Comeza un programa moi diferente a todos os que estades acostumados. Un programa no que se vai a misturar a música coas lendas, no que imos afondar sobre os nosos propios deuses, os máis antigos, os da Galaecia. Porque ao longo do occidente da Península Ibérica, especialmente na área que os romanos chamaron logo Galaecia, desenvolveuse durante a Idade do Ferro unha cultura que hoxe a ciencia revela máis sofisticada e complexa do que se pensaba. Quero crer que na chuviosa, boscosa e dura Galaecia de hai máis de 2000 anos, os templos dos deuses eran casi invisibles. Maila seren parte do mundo natural, bosques e penedas habían de ser grandes edificios. Iso sí, as súas columnas, tellados, entradas e paredes estarían edificadas con palabras, versos, epopeas e historias que encherían as noites longas de inverno e as perigosas viaxes do verán. Así que, atende ben, vives nun país privilexiado, único, un dos poucos países de Europa en que aínda temos a sorte de tocar o pasado coas mans, de escoitalo da voz dos nosos avós, de descubrir cousas que aínda ninguén descubriu, de perdernos nos montes e ser sorprendidos por tesouros. Ese é un dos grandes privilexios de ser galegos e galegas. Ese é un dos motivos para sermos orgullosos, o inmenso patrimonio cultural co que chegamos ao século XXI. Estades preparados? Acompañádenos nesta viaxe mística e máxica a través da Galaecia, a través dos deuses e a través das lendas máis extrañas e antigas.
The scenes of love that we create, we'll burn it all, we'll burn. The city of a cold alone. I am dying the darkness. Memories consuming me. The beginning of last because the same in Vou a falarvos de Berobreo, un deus galaico que estaba relacionado coa len e a morte, mais tamén co mar. Este deus rexistra ata agora o maior número de exvotos da Península Ibérica, 174 aras, algunhas de apenas medio metro e outras de 1,70 m, no curuto do Monte Facho, en Donón, en Cangas. Este santuario dedicado a Berobreo é o de maior relevancia documentado ata agora na Hispania romana e tamén un prodixio da cultura castrexa, xa que cerca do santuario encóntrase un castro da Idade de Ferro, erguido sobre un poboado da Idade de Bronce, e supónse que se trataba duns dos maiores centros de peregrinación da Galaecia. Imos a centrarnos na historia que se coñece do navegante Clutamanos e do envolvemento que tuvo con Berobreos e de como este deus o enganou.
Verobreos, o mar danos e o mar quítanos. No inicio do verán, Clutamanos, o navegante, gobernaba a súa frota á altura do promotorio dos Nerios, camiño do norte, e foi alí cando enxergaron ao oeste unha illa nova que nin el nin os seus mariñeiros conocían a mediodía de navegación. A illa era rugosa, chea de penedas no seu cumio, pero presentaba un abrigado porto natural cara ao leste, protexido dos ventos e das tempestades, no que parecían florecer numerosos árbores e flores e víanse moitos prados, verdes e ricos. Levados pola curiosidade, os mariñeiros emproaron cara a illa e desembarcaron nunha praia de aguas calmas, e en canto fixeron, unha bretema espesa rodeou o lugar. Atoparon dúas fontes limpas e frescas, altas árbores cabo da praia e ladeiras ben acaugadas, nas que florecían mazanceiras e cerdeiras. Tanto lles gustou o sitio que non querían marchar del, e o propio Clutamanos chamoulle a illa, que estaba deserta, Monoiga. Pensou en tomar posesión dela, xa que parecía que non fora coñecida por ninguén antes. Isto último tamén lle inquedaba, xa que do mesmo xeito que aparecera, igual podía desaparecer con el e cos seus mariñeiros dentro. Así que Clutamanos subiu ao alto de Monoiga, mentras pensaba estas cuestións para explorar toda a volta insular. E na subida viu entre os penedos unha cova. Cando entrou nela, descubriu que aquela cova era un pazo como o do máis rico dos señores. En aquel pazo observou un home vestido con luxosas vestiduras, pero ao observalas, decatouse de que o seu vestido non estaba tecido con lá, senón con algas. A roupa estaba feita con leituga de mar, e a capa que o cubría con ramallo. A fíbula que aprendía era unha raspa dun gran peixe e tiña un colar feito con cunchas e buguinas. Non pensas volver a casa, Clutamanos? Preguntoulle aquel señor. É esta a túa illa, señor? Preguntoulle con curiosidade Clutamanos. Chámanme Verobreos, e son o señor destas augas, que aquí ves e das que non ves, e fixen emerxer esta illa das profundidades do mar Ártabro, para chamarte e que viñeses aquí. E que queres de min, señor? Halo de saber mañá. Primeiro trae os teus homes e celebremos unha gran festa. Así que Clutamanos baixou á praia de novo e viu os seus homes felices e entusiasmados, sinalando os seus cestos cheos de peixe. Clutamanos, en verdade esta illa merece o nome de Monoiga. Puxemos os cestos na ribeira, e só con asubiarlles como un can chegaron ollomoles, escachos e robalizas, que saltaron e se meteron dentro dos cestos. E Clutamanos faloulles aos seus homes do rico Verobreos, da súa espenuca que era un pazo e da festa que os agardaba para ese serán. Cando chegou a hora, polo monte baixaron grupos de serventes do pazo de Verobreos, prenderon lumes na praia e asaron peixes, porcos e años, tantos que habían tocar a un por persoa. O propio Verobreos baixou tamén, e con el trouxo o viño dos que todos beberon sen renunciar. Era o viño máis delicioso bebido nunca. Todos beberon sen freo menos Clutamanos, que bebeu a metade que o resto para estar máis lúcido. E cando os lumes xa se ían apagando e os homes foron caendo durmindo cabo deles, Verobreo díxolle a Clutamanos: Por que desconfías de min? Porque este é o sitio máis extraño da terra, dixo Clutamanos, pero con todo, as leis da terra sempre veñen sendo as mesmas. Aquí non rexen esas leis, dixo Verobreos, porque esta non é terra, senón mar. E marchou a dormir ao seu pazo. Estades escoitando o Galiza Metálica, especial Samaín.
fermosas columnas de branca pedra, sepultadas baixo enxebre chan, sucumbiron ao trebón e lustro. A compaña da noite garda as súas portas, agardando lenes hálitos que alimentan os mitos en cavernas. Cando chegou a noite e había lúa chea, do mar emerxeron unhas mulleres, as máis fermosas que un pode imaginar. Viñan cantando unha melodía que non podían entender. Sentáronse nas rocas cabo do mar e chamaron polos mariñeiros. Clutamanos dormía cun ollo aberto e outro pecho, así que viu como os mariñeiros da quenda de garda se achegaban a elas cheos de curiosidade e de desexo. Clutamanos tamén viu como aquelas mulleres eran as máis fermosas mulleres que vira. Había canto menos 6 e estaban todas elas espidas e abrigábanse coas súas propias melenas enormes que as envolvían enteiras do frío da noite na ribeira. E soubo que eran unhas moiranas. «Capitán!», chamou unha delas. «Vinde sentarvos canda nós e contanos a túa historia». Porque o que facían as moiranas era sentarse cabo dos mariñeiros e escoitarlles todo o que tiñan que contar. Entre tanto, os mariñeiros contaban da súa familia, da súa muller e dos seus fillos, das terras, das leiras, fontes e árbores, lonxe dos seus fogares. Os seus corazóns íanse abrandando e facéndose febles, e entregábanse como nenos ás moiranas. «Contanos a túa historia, capitán», insistiron tamén outras moiranas. Pero Clutamano sentou e propúxolles ás moiranas que xogasen un xogo para pasar a noite. «Eu contarei unha cousa da miña vida, e vós contaredes outra. E logo eu seguirei con outra, e vós seguiredes mamín. E así será xusto, e eu saberei da vosa extraña e rara vida, da que os mariñeiros nunca se lembran, nin saben nada cando vos deixan». As moiranas aceptaron, e o xogo de Clutamanos comezou. «Nacín, crieime e vivín en Alobris, nas Camboas, que é onde gardo os meus barcos». Era a quenda das moiranas, e unha delas chamada Corianda contestou e dixo: «Somos 12 irmáns e fillas de Berobreos, que nos criou nesta illa e nos ensinou a entreter e a cougar os mariñeiros saudosos». Tocáballe falar a Clutamanos e dixo o seguinte: «Unha vez ao ano freto os meus barcos e con eles os alobrenses que me queren acompañar. Levo froitas e trigo destas rías aos ártabros, brigantes e arronos, e tamén peixe curado e escabechenado. Unha vez cada 3 anos navego ata as illas do norte, perigosa viaxe, e levo goma de cabelo, tegas brigantinas e preves que fabricamos segundo lles aprendemos aos gaditanos, e que os reis de Alá estiman como ouro». E Corianda respondeu: «Eu son Corianda, e son a primeira das miñas irmáns. Unha vez namoreime dun capitán de barco de Lambriaca, e aquel home díxolle a súa tripulación: agardade no primeiro porto abrigado subindo ao norte e volvede cara aquí cando pasen 30 días a collerme de volta. Pero a tripulación nunca volveu. O meu capitán ficou triste e morreume nos brazos en canto chegou a invernía, malia todos os meus coidados». Clutamanos contou a terceira parte da súa historia. «Teño muller, 3 fillas, uns pais non moi vellos e un irmán que naceu bruxo. Casei nas lúas de primavera, a miña muller era viúva dun guerreiro que morrera devorado polos lobos nos confíns dos montes Tilenos, pero ela aínda era moi nova e casou con 16 anos tendo eu 22. A miña filla pequena sabe entender o firmamento como o mellor dos patróns. Para o ano virá no barco canda min. A miña filla maior casou co fillo dos nosos parentes de Erbo, e para ela loitei por agasallala con 6 modios de bo viño especiado e un colar de vidro azul que mo trouxo todo separado
e o meu amigo Esmón na adega do seu barco gaditano. E ao rematar, Clutamanos decatouse de que xa estaba entregándolle a súa vida inteira a Moirana e asustouse, pero agardou a resposta da Moirana, así que Corianda respostou: un día chegaron aquí os máis tristes dos homes, sentáronse a falar do mundo e das súas penas, porque foran expulsados das súas terras e camiñaban camiño do vento pairo. Aló onde ían repelíanos como se fan cos porcos bravos que veñen pola noite aos terreos. Tanta morriña tiñan das súas terras que nola acabaron contaxiando. Pedimoslle ao meu pai que bruase o vento de volta para as súas terras, e cando chegaron a elas, vimos que o recibían cos brazos abertos, porque xa os daban por mortos. Mentiran para ficar connosco e quedar cos nosos tesouros. En canto a Moirana Corianda dixo iso, a fermosa caixa de verobreos que lle regalara Clutamanos se escachou, en moitos anacos, revelando que un dos dous mentira por 3 veces.
Clutamano sabía que el non fora, así que agarrou as súas armas e ordenou aos seus homes separarse. Xa vistes por que as moiranas prefiren calar, berroulles. Porque en canto falan son un saco de mentiras. Afastádevos delas. Co seu puñal rodeou o pescozo de Corianda e díxolle: agora explícanos as 3 verdades, porque non te deixarei marchar coa cabeza sobre o pescozo se non o fas. E Corianda asustada dixo: a primeira, non é certo que sexamos fillas de verobreos, senón que fomos paridas por un monstro chamado Brune, que recorre os mares devorando barcos e homes. Esa voracidade tamén a herdamos nós. A segunda é que seducimos os homes e convertémonos nas persoas que os escoitan agarimosas, lonxe das súas casas, e confortan o seu corazón, e pouco a pouco imolles zugando o siso e logo a vontade, que é do que nos alimentamos nós. Temos estas ribeiras mergulladas cheas de homes en vontade, agardando polo noso silencio, no que eles poidan de novo agasallarse, pero xa non teñen memoria nin sentido. E a terceira é que o mesmo queríamos facer convosco. Clutamano se enfureceuse tanto pola traición que cortou a cabeza de Corianda, e cando lle ficou na man, a cara mudáralle nunha medusa, e como as medusas, desfixéranse en auga. Clutamanos mandou espertar a todos os homes e pasaron toda a noite en espreita, atentos aos perigos da illa de Monoiga, que cada vez eran máis. A mañá seguinte, terceira en Monoiga, impelido pola presa, Clutamano subiu de novo á cova de verobreos e pediulle o favor de indicar en que podía ser servido, porque eles habían de partir xa a mailá a hospitalidade do seu anfitrión. Hoxe será o día en que me poidades servir, dixo Verobreos, e sinaloulle a Clutamanos, no mar, unha forma escura nova que aparecera moi preto da illa, contra a que batía o mar creando cabalos de auga, como se todos os temporais se xuntasen nela. Apareceu unha illa nova no mar, dixo Clutamanos. Non, Clutamanos, é o lombo do monstro Brume, unha besta das antigas idades, que veu aquí a vingar a súa filla, que mataches coas túas propias mans. Así que Clutamanos decatouse de que o que quería Verobreos del, e como agardou 3 días para poder forzalo a acabar co monstro. Clutamanos díxolle: en verdade, tendécheme unha emboscada. Non emboscada, dixo Verobreos, porque non é a ti a quen se quero facer mal, senón todo o ben. Enchereite de riqueza se me das matado a Brume, xa que eu, pola lei do mar, non podo facelo. Ele e os seus estaban antes ca nós, e provendo un mundo moi escuro, do que xa nin os homes nin os deuses teñen memoria. Pero non pode haber 2 señores do mar, e el ou eu. Os mariñeiros e os povos das costas celebraredes a seguridade da vitoria, que che vai a dar celebridade. Non sei como vou matar, dubidou Clutamanos. Eu dareiche o preciso, contestou Verobreos. Agarres a lanza e ponte este casco. Brume urra tanto que deixa sordo a quen se achega, pero este casco só escoita os sons verdadeiros que están por debaixo dos berros. O monstro ten a pel tan dura que o ferro non dá traspasado a súa pel, así que con esta lanza poderás traspasar mesmo as pedras. E agora escoítame. Achegaraste a el cos teus barcos e presentaraste. Crava a lanza no medio dos ollos e a victoria será túa. Clutamanos baixou un dos seus e díxolles: mariñeiros, fomos avalados polo fado, sen remedio, que xogou connosco como vento coas follas do outono. Pero, de cumprírense más promesas, sairemos de aquí ben para o outro mundo, onde os peixes nos comerán os pés, ben para as nosas casas, cunha zona que nos seguirá moito tempo alá, de que morramos, e con riquezas abondas, como para marcar gandos enteiros. Os mariñeiros conviñeron en que era un bo acordo, e todos botaron os barcos á auga e bogaron ata onde estaba o monstro. O monstro era enorme, como para poñerse de pé no medio do mar, e tiña unha chepa enorme, que era a que sobresalía. Na chepa vivían toda sorte de animais incribles, e nacendo da pel xurdían árbores, argazos, cunchas, de lapas enormes. «Brume!», berrou Clutamanos desde a proa do seu barco. «Son o asasino da tua filla Corianda, a quen matei na miña defensa e nas dos meus, como fai un bo patrón». Sentiuse un ruxe e a cabeza dun enorme monstro saíu de debaixo das augas. Xo tiña un ollo que parecía caerlle sobre a cara e un fuciño fundido e unha boca chea de unha dentaina negra e tufenta. Brune mirou para eles e urrou como un animal, erguendo unha tremenda ondeaxe, como a peor das tempestades.
Os mariñeiros taparon as orellas con cera e bogaban por mantérese flotando os 3 barcos. E Clutamanos, no seu casco, sentiu que baixo o urro indomable do monstro se ocultaba un laio pola filla morta. Clutamanos agarrou a lanza e preparouse para matar o monstro, pero cando o monstro cabalgaba sobre el, apareceron as 5 moiranas que faltaban. As irmáns de Corianda, e tamén urraban e berraban, abrindo os brazos cara a Clutamanos. E Clutamanos escoitou sentimento real por debaixo dos aloucos e berros das moiranas, un besbello que levaba canda el unha verdade tráxica. Sempre te quixemos, Clutamanos, sempre te quixemos desde que te vimos a primeira vez que pasaches remontando o cabo dos Ártabros, anos hai. Sempre te quixemos cando miras melancólico as ribeiras que deixas atrás, sen saber si ias volver, pensando nas túas nenas, pensando en ti. Sempre te quixemos que concebises en nós fillos e fillas do mar, navegantes dos camiños das augas ignotas, das augas calladas e das enfiadas, pero nunca nos deixaron quererte. Sempre nos pararon, sempre nos calaron, coa man na boca, capitán. Clutamanos asustouse e preferiu tirar o casco de Berobreos lonxe no mar e aturar cos urros terribles e abisais do Brune. Coa lanza apuntou no seu entrecello, tomou impulso, saltou da barca e cravoulle a lanza ben profunda no ollo. Aínda que parecía ter unha pel impenetrable, rexa como a do xabaril, a lanza fundiuna como se fose manteiga. Brune urrou e rematou por morrer, afundíndose no fondo das augas, coas súas fillas moiranas co seu lombo cheo de lapas, de pedras e de animais que vivían nel, como a máis ominosa das illas. Ao volveren a Monoiga, viron que a illa xa non tiña nin máis árbores, nin máis praderías verdes, nin máis mananciais. Nada máis, que era unha illa deserta. Na praia dispostas en cestos había viandas, e detrás das viandas xoias de ouro, de prata e de bronce. Fermosas fíbulas, magníficas pulseiras, lingotes de prata bética, espadas refulxentes feitas polos mellores ferreiros e vigarros. Todo era para eles, e todo o repartiu por igual Clutamanos entre os seus 25 mariñeiros. Tamén estaba a Berobreos, agardando cun macuto de coiro por eles. Marcho convosco, a miña muller Sula agárdame, porque terá un fillo en breve, dixo Berobreos. Clutamanos acolleuno como máis cumprido dos hóspedes no seu barco, o arroaz vermello. Nunca soubo canto fora enganado por Berobreos e canto se deixara el enganar, pero desde aquel día foi inmensamente rico.
Estás escoitando o Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño. Especial Samaín. Recordo
Seguimos coñecendo moito mellor as deidades da antigua Galaecia. Estás escoitando Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño ou no www.antenamiño.pt. Eu son Pati Castro e estou vos acompañando nesta viaxe tan singular para coñecer mellor os deuses da nosa terra. Nos controles está o meu compañeiro Filipe Marta, do SOS Heavy Metal Radio Show. E agora vamos a seguir viaxando, porque nos faltan moitos deuses para coñecer. Temos a Bormánico, o deus da curación coas fontes de auga, a Bándua, o deus da guerra e da caza, a Reue, o deus da Galicia e Lusitania, o deus supremo da morte e da xustiza. Tamén Cosúe, o deus guerreiro que se converte en oso, e que é equivalente ao Marte dos romanos. E para rematar, Navia, a deusa lusogalaica dos ríos e da auga. Vamos a proseguir por donde nos leva o regueiro para chegar a Navia e dar así en como comenzou a súa historia. Navia. No norte da terra hai un monte lene acugulado de pedras chamado Irimía. Ali contan que naceu Navia. Dende aquela, Navia móvese por todos os ríos do país e cando o día torna lusco-fusco, deixa esvarar a súa barca río abaixo ata fundirse nos pozos negros e chegar ao outro mundo. Navia é áxil e rápida entre os montes e os ríos. Non se pode escapar dela con facilidade. Mergúllase vestida nos torrentes e, aínda así, móvese máis rápido que as troitas e os salmóns e ve debaixo da turbia auga que corre nos invernos como que mira o mediodía nun prado. Só 3 veces foi á guerra, pero non lle fallou a decisión. 2 gañou e na outra tolerou deixar á presa o salmón dourado de Prunia. Navia foi concibida en outono, cando Lugué saiu de caza cos seus irmáns e socios nos bosques que gardan os seus curmáns nos extremos das terras dos Seuros. Era unha vasta grea e acamparon cabo do río, onde lle chaman Irimía, e ali beberon e comeron ata que se fixo de noite, celebrando o outono e a tempada de caza. Lugué ficou dormido rodeado dos seus, baixo un toldo feito entre as árbores. Pero, como Lugué dormía cun ollo aberto e outro pechado, observou entre a frouma do bosque unha cerva branca, enorme, que observaba os guerreiros tendidos no chan. Lugué agarrou unha presa de corda e un coitelo e moveuse silandeiro para atrapar a cerva, que era o animal máis fermoso que na vida nunca vira. Pero o vento veu desde o campamento e a cerva sentiu o cheiro do cazador vindo cara a ela e botou a correr. Lugué perseguiuna sin parar. Estivo a perseguindo durante horas e horas ata que o campamento dos seus curmáns desapareceu na escuridade da noite e só se puido orientar coa lúa. En máis dunha ocasión botoulle a súa lanza de prata, unha arma que nunca erra no voo e que o seu dono conduce coa voz, como se fose un can amestrado. Pero a lanza nunca lle alcanzaba a cerva e clavábase continuamente nas árbores do bosque, polo que tiña que quitala con gran esforzo. En verdade, ese animal ten máis maxia que a miña propia lanza, díxose Lugué. Así estiveron perseguíndose un e escapando a outra durante horas, outeiros e penedas, ata que chegaron á ribeira dun gran lago rodeado de árbores, un lago tan negro e espeso que parecía unha pota de caldo escuro. Alí, a cerva fartouse de correr e encarou a Lugué. Este viulle medrar unhas grandes cornas enormes
e isto era parte da maxia do animal, porque era cerva e con todo estaba máis astada que a un cervo macho. Lugué defendeuse, pero non quixo empregar o coitelo para matala. Ao final, rendeuna por cansanzo e os dous caeron ao chan. Para a súa sorpresa, a cerva mudou nunha moza, a moza máis fermosa que vira na súa vida. Se ben toda ela era muller, na fronte seguíanlle nacer as astas branquísimas da cerva. «Só agora eres digno de min», dixo a muller cerva, e ela levouno a unha cova a cabo do lago, onde se amaron durante moito tempo. Contarche o que eu sinto, como podo debuxar un pesar entre eses versos, un suspiro nun compás deses que te facían soñar. Meu desvelo nun papel, mentres que se fai eterno, unha pluma, un pincel, cada pedra un sentimento, e unha a unha sangrarei as verbas que non souben pronunciar. A muller cerva chamábase Ladiña. «De onde ves?», preguntoulle Lugué no repouso, «porque nunca vin maxia coma esta, nin coñezo este mundo ao que me trouxeches, lonxe dos marcos das terras das nacións onde aquí conflúen, nin soube nunca dun animal como a ti. Veño do inicio das idades», contestoulle Ladiña, «máis alá do que os mesmos deuses coñecedes. Acompañamos os homes como fai o vento desde o principio». E Ladiña continuou en verso, como fan os animais. «Veño de onde o ceo e a terra se xuntan, cabo do mencer que nace nas montañas. Son do tempo en que os bosques cantaban e os homes gardábanse na espesura». Lugué ollou para Elaíña e tivo medo de si mesmo, porque ficou atrapado na súa ollada e sabía que nunca ia poder saber desta muller moito máis alá do que agora sabía. Tivo medo de nunca volver a onde os seus e de que o poder daquela moza tan bela e poderosa o arrastrase ata nunca máis, que é o lugar onde a nada sucede.
Lugué mirou para o lago pensando, e cando deu a volta para despedirse, esa foi a decisión que tomara, e Ladiña xa non estaba, acadou a vela perderse entre a frouna daqueles espesos bosques. Non lle foi difícil retomar o campamento dos seus curmáns nas terras dos Euros. De feito, nada máis abandonar o lago, descubriu a ribeira do río e ali os seus homes á garda e os seus parentes que estaban dormindo tal como os deixara. E o lume aínda tiña prendido o último cachopo que el lle botara, antes xusto de marchar á procura da cerva, como se só marchase nun relampo. Ao chegar, Lugué dormiu como un neno pequeno. 6 meses despois, 3 vellas sabias que viaxaban ao sur do camiño do bosque de Lugué pasaron polo pedregal de Irimía, ao que tamén lle chaman lingua de Tanu, porque é unha lingua de pedra que baixa do monte chea de auga. E ao pasaren o regato sentiron como un choro dun neno. Puxéronse a procuralo e atoparon envolta en fieitos unha meniña acabada de nacer, que choraba de xeito desmedido. Ao recollela, escoitaron un urro de cervo alá ao lonxe e viron unha enorme cerva branca que marchaba pola devesa. Envolveron a nena en mantas e vestidos, ben apretadiña para aturar os fríos das viaxes, e levaron a candaelas ao bosque de Lugué, onde todos os sabios e sabias acudían unha vez por ano. Cando chegaron aló, pediron acubillo na fortaleza de Lugué, que está agachada no medio da fraga e que só se podía atopar o camiño asubiando unha melodía segreda. Lugué apareceu e moito se sorprendeu ao ver a nena. «Xa non tedes idade, miñas amigas. Que prodixio máxico este?» «Atopamos a esta nena na lingua de Tanu», contestou unha das vellas. «E sería unha deshonra deixala ali para alimento dos lobos». E Lugué observou fascinado que a nena tiña 2 pequenas cornas cabo da fronte. Pediu que a volteasen e aló nas costas tiña a forma dun salmón pintado, como el mesmo tiña nas súas costas. Lugué abrazou a nena e díxolle ás 3 sabias: «Esta é a miña filla e foi concebida da maneira máis extraña que imaginarvos podedes. Non estaba a cabo do río por casualidade. E se ali ficou foi porque querían que fose traída e coidada aquí. E por esta nena vou cambiar o nome da miña casa. Canábriga, a fortaleza da Fermosa». «E que nome recibirá, señor?», dixeron as 3 vellas sabias. «O que quixeron darlle», contestou Lugué. «Será Navia, o río que corre, porque naceu e foi enxendrada a cabo da auga, e porque a súa nai nunca tivo acougo. Navia aprendeu cabo dos seus pais e dos sabios as ciencias todas en Canábriga, agachada na fortaleza en medio dos bosques, e foi medrando. Por cada ciencia que o seu pai lle aprendía, ela aparecía sabendo outra máis, descoñecida para seu pai. Se o seu pai lle aprendía a tocar a frauta, ela, aos poucos días despois, sabía tocar a cornamusa, e se o seu pai lle ensinaba a lingua dos animais, ela aprendía a lingua dos mortos. Por estas cousas, Lugué decatouse de que a súa nai visitaba a Navia. Unha noite, mentras Navia dormía coas súas donas na casa, Lugué converteuse en sombra e agardou, e non tardou en ver como o lume da casa se axitaba, como se alguén abrisa a porta de súpeto. «Elaína», chamou Lugué, e a moza apareceu da nada, cabo de Navia, espida cos mesmos cornos astados de cerva. «Mentras ti ensinas as cenzas do mundo, eu ensino as cenzas dos sonos», dixo a Elaína. Así, Navia aprendeu as artes e as ciencias de Lugué, o príncipe de todos os saberes, pero tamén as ciencias máis escuras, que só ela sabe no mundo, levadas pola súa nai, a muller cerva. A nena Navia escapaba a cabo dos ríos, aló onde se entendía cos peixes, e sabía ver máis alá das correntes de auga. Entendías como se entenden os versos, e sabía das mensaxes que van correndo pola auga, enviadas polos sabios e polos deuses. Elaína aprendeulle tamén a deixar esvarar ela mensaxes nas ondas e nas correntes dos ríos, e as mensaxes marchaban rapidamente, levadas pola auga ata o mesmo mar. O Verobreos contestáballe desde o mar, río abaixo, e contáballe contos verdes, desos dos que lles gustan os avós, e historias dos peixes. Un día, Eladina
reveloulle un gran segredo. Marcharon ao pozo máis profundo do Minion, un lugar tan escuro que ningún home se atrevería a chegarse a él, e aló a auga tiraba para abaixo e arrastraba os homes que nunca máis volvían a sair. Eladina reveloulle a verdade. Todos os homes marchan para o alén baixo o mar, pero as portas do outro mundo tamén están aquí. A Eladina ensinoulle a abrinas, a chegar desta banda a outra, e polo camiño entre os dous mundos, Navia collía da man os afogados atrapados e perdidos polo pélago e facíos entrar no outro mundo. En varios pasos dos grandes ríos, os homes baixan a cabeza cara a Navia en sinal de respeto. Vive cabo deles, pero, como a súa nai Eladina, aparece e desaparece ao seu dispor. Só se pode ver a Navia ao mediodía, cando se senta na ribeira e escoita o ritmo enteiro do mundo, os paxaros, os pasos dos homes, as rañaduras das pedras, dos muiños, as tecedeiras movendo as doas, o camiñar lento dos porcos e o fuxidío dos cervos. Con 16 anos marchou de Canábriga e perdeuse polos ríos da terra. Lugué e Regue construíronlle un día unha barca de pedra que Navia emprega para navegar entre os ríos e os mares deste mundo e do outro.
Reue. Cada vez que nace un deus, acontece isto que vou contar. E Conie, o cabalo branco, aparece desde as profundidades da noite. E lúa chea, e salta de monte en monte por todas as cimieiras da terra. E Conie nunca pisa os camiños feitos polos homes, senón que ela topa vieiros de seu entre as nubes do alto e os caborcos que van esvarando como as serpes entre as montañas. Son camiños que sobe este cabalo, camiños antigos da primeira idade. Leva os ollos sempre prendidos en furia, como se lle roubasen os poldros. Está desbocado, como se o perseguisen os lobos, pero é el, pola contra, quen fai fuxir as greas salvaxes de bestas. De cumio en cumio salta Conie, e cada vez que pousa dun salto, a terra inteira treme, xa que é un animal tan grande que 20 guerreiros poderían montar con xeito sobre o seu lombo. Escolle ben o salto de penedo en penedo, sempre pousando o corpo enorme na pedra, como se tivese medo a esvarar nas laxes húmidas. Cada vez que salta e pousa sobre as laxes, os pezuños estralan cun lóstrego fulgurante que parte dos penedos e se xunta co firmamento, e a terra treme, os ceos préndense como fachos, os ventos víranse tolos. Ao pousaren na pedra, as patas de Conie deixan a súa pegada gravada no granito por séculos. Os homes seguen dende os vales a carreira de Conie monte tras monte. Nos días claros, obsérvanse 3 ou 4 dos pousadoiros do cabalo, ao norte e ao sur, ao leste e ao oeste da terra. De cada unha das pegadas do cabalo branco polos nosos montes vai marcando os pasos do nacemento dun deus, e os homes xa non se lembran cantos saltos e pousos leva dados o cabalo e Conie. Así yo manda a facer Reue cada vez que nace un novo deus. Todas as ovellas, os bois, o gando enteiro pace aos pés de Reue, porque, por onde pasa Reue, os bustos medran espesos, enchidos de erva fresca, e nacen mananciais. Un bo día de outono, Reue escoitou o bruído de Conie nos confíns da terra. Desde o larouco sentiu a bravura do animal, que cabalgaba no vento e asubiou por el. Faloulle como lles falan os avós aos nenos. E Conie, has de vir aquí. E o cabalo furioso cabalgou de nube en nube, ata que chegou onde a Reue, que estaba sentado entre penedos e espenucas do monte. Reue prendeu o lume, meteu a man na terra e dela sacou monllos de mineral de ferro, e co seu martelo, que era tan grande que farían falta 9 homes para movelo, forxou e deulle forma a 4 ferraduras que cravou nas patas de Conie. Desde aquela, Conie prende lóstregos cada vez que pousa nas montañas, e Reue vaino seguindo de monte en monte, deixando que Conie sexa o mensaxeiro dos nacementos. Reue vive nas montañas, camiña pola noite e dorme polo día, en escuras covas que cavou por toda a terra. Estas furnas comunican todos os montes entre sí como as veas unen todo o corpo dos homes, ata o punto de que Reue non precisa sair ao día se non quere, para poder percorrer a terra toda, dende o mar ata os cumios nevados. Anda polas covas en frío, a peito descuberto, e é tan alto que mediría 3 carballos postos, un por riba dos outros. Espido tamén se baña no océano á procura das grandes baleas que lle traen versos e noticias do norte. Cando os versos lle gustan, Reue guinda as baleas cos seus brazos polo aire ata os mares do sur, para aforrarlles o camiño húmido e porceloso baixo a auga.
Un día, Regue observou os homes do castro de Oneóbriga, dende o alto do monte Carbia. Fuxían como animais temerosos dun incendio acabado de prender, escorrentados cada un, por cada un seu camiño. Porén, nada se estaba a queimar no castro. Achegouse a Taló e preguntoulle a Camalos, que era tido polo máis sabio daqueles homes, que era o que acontecía. Camalos parou no camiño, mandou tamén deter os seus e contestou: unha gran batalla vai suceder e non haberá quen poida parala nin detela. Tanto Cosúe como Navia marcaron este lugar como ponto de encontro para resolveren o roubo do salmón dourado de Prunia, do cal se acusan mutuamente. E nós ficamos no medio como os croios dun camiño, que dunha patada se desbotan a unha banda ou se guindan para diante para darlles de novo. Pouco despois, outra patada. Aló escapan aquelas xentes cos seus bois, coas súas vacas, ovellas e cabras, creando un regueiro vivo que se entrevía polas ponlas das árbores. Pero Regue díxolles: Na batalla de Oneóbriga non debedes fuxir, ou perderedes o dereito de todo o que voso para sempre, indesamais, e seredes errantes en terras que non vos han querer, porque o mundo está repartido demais, e os homes pelexan por cada ferrado de terra boa. Se marchades, a partir de agora todo o que consigades será a base de ferro e lume. Moitos de vós nunca chegaredes a dormir baixo un teito e un lar, e os que finalmente o fagades, botaredes en falta a quen ficou morto no camiño. Seredes unha compaña desgraciada. De seguido, Regue fendeu a mazán na montaña Carbia e descubriu unha das súas covas. Aló agachou todas as xentes, agás os guerreiros que deixou canda el. Foi co tempo xusto. Aló por detrás dos outeiros sentía o bater do metal e o asubío dos fíos das armas e o balbordo dos exércitos. Os urros de Navia e Cosúe non tardaron en oírse tras os montes, anunciando a súa chegada. Como avestas en freo, apareceron eles, un polo leste, a outra polo oeste. Os saios de coiro, cinguidos como a pel, e as caetras, brillantes como un sol de mediodía, as caras mudadas en ouveantes cabezas de lobo. Así cambiaban de natureza, de deuses a animais e de animais a deuses, como cambia a terra nos días de inverno. Uns máis outros viñan acompañados por xentes de devoción, do mar e da terra, guerreiros con pel de lobo e lobos con mirar de guerreiro. Todos pararon ao ver a Regue. Non tes cova que cavar, bromearon os dous deuses, Navia e Cosúe a xunta. Regue estendeu o brazo e amosoulles 3 repinaldos. Teño 3 virtudes na miña man. Fago rir, fago chorar e fago dormir, contestou Regue. E deberedes escoller unha delas para eu marchar. As 3 mazanciñas eran igual de vermellas, fermosas e recendentes, así que Cosúe escolleu unha delas e botou a chorar. Chorou tanto que ao redor da fortaleza de Oneóbriga formouse un lago brillante. Navia comeu doutra mazá e deu en rir, e riu tanto que os outeiros tremían e esgazaban, creando intrincados caborcos, cabeiros e congostras entre eles, dando lugar aos cómaros, hoxe coñecidos como de cortisana. Co repinaldo que ficaba por comer na man, Regue achegouse ata un gran pote dourado que cargaban en pandiolas 40 homes, e alá colleu o salmón dourado de Prunia, que tiñan preso naquela estreita prisión, entre mentes non resolvían os seus desacordos Navia e Cosúe. Como é de todos ben coñecido que o salmón dourado é o máis sabio dos animais, Regue preguntoulle que quería facer, se quedar cos seus capturadores ou ficar solto polo río adiante. O salmón respondeulle cantando que como se comunican os animais con deuses e homes. Eu son o salmón dourado e vivo ceibo entre o mar e o río. 9 correntes lévanme no nado, 12 lúas préndeme no seu fío. Volvo esta terra ano si e ano tamén, como se eu mesmo fose unha estación. Ceibo para ficar polo meu ben da vida que vive nesta nación. Así que Regue deulle o repinaldo que faltaba e o salmón dormiu, dormiu e dormiu, como lles fan dormir os lobos da meda, para que non se axiten mentras se carga con eles. Regue chamou ao cabalo branco Econie e ordenoulle chimpar de monte en monte, e así cabalgou Econie con Regue ás ancas. O cabalo estaba domado como se fose o máis manso dos cabalos da terra, e Regue levaba o salmón dourado nun saco canda el, dormido para calar os medos. Así chegaron á abertura do río Ulia, alí donde está a illa de Corticada.
Regue abriu a bolsa e o salmón emborcouse no río e do susto espertou. Aínda cos ollos moi abertos, o salmón dourado cantou: desde logo non é cousa boa andar polo aire como os patos, que os salmóns de Río Bravo as prumas fan nos parvos. Grazas, Regue, meu señor, que vives desde o día primeiro, cando andas polo mundo, queda todo ao dereito. Despois de deixar o salmón dourado, Regue volveu ás súas terras do Larouco.
Cosúe. Cosúe é un guerreiro tan temible, tan salvaxe que vive arredado de toda a xente, porque a súa soa presenza esperta perigos e medos sen fin aló donde vai. Ten antigas casas nos montes do Candamio, mansións dispostas entre penedos e covas que só el pode atopar e ver. Tan solitario é, tan bravo, vive nun acocho tan sombrío e duro que a Cosúe chámano o oso do Candamio. En efecto, ten a propiedade de mudar nun terrible oso no medio do fragor do combate e dotarse dunha furia imparable, sen cansanzo nin tregua, pero tampouco piedade nin acordo. Así, Cosúe é o guerreiro que loita só, porque é como un río desbordado que non distingue entre amigos e inimigos. A súa ciencia de transmutación en animal é a máis complexa arte que pode ser aprendida polos homes. En efecto, non hai lei máis extraña ao mundo que cambiar de natureza por tempos e ciclos. Aprendela leva tanto tempo como a sufrimento, e moi poucos chegan a domeala. A ciencia de Cosúe é tan oscura e impenetrable que só pode ser contada entre murmullos. Nas noites de lúa pecha e no profundo das covas. Cosúe é o ser máis atormentado que existe. A súa fealdade é maior ca do máis feo dos homes. É torto, de enorme cabeza, a súa boca ábrese como un abismo, as súas mans son terribles gadoupas con forza de tenaces. Cando se reclama a guerra, Cosúe é o verso repetido polos exércitos, que chaman e temen. Cosúe tamén é o señor das compañías solitarias, de guerreiros, que o invocan con respeto cabo do lume polas noites, na profundidade dos bosques e dos montes. Estás escoitando Galiza Metálica, especial Samaín, na 106.0 FM de Antena Miño.
Bormánico. Bormánico era filla do Berobreos e da ninfa Sulavana e naceu cabo do río Anara, cando as augas baixas pousan en agosto. Diz que a ninfa Sula chorou tanto que desbordou o río e izouno de aguas bravas que arrastraron todos os peixes a tomar, porque sabía que Berobreos o arrincaría dela e o separaría para sempre. En efecto, nada máis nacer, o seu pai Berobreos roubou o fillo e levouno á lagoa sacra do Candamio, onde lle entregou a serpe Is. A serpe gardouno na súa cova e polas noites baixáballe e zugáballe o leito dos peitos ás mulleres parideiras de agubre para darlle despois ao neno. Cando o neno puido valer, Berobreos deixouno a cargo do Cosúe do Candamio para que o instruíse, e aló nas montañas aprendeu as artes da guerra, da supervivencia e da transmutación, lonxe das xentes. Bormánico fíxose tan samurdo como o propio Cosúe e buscou a súa propia soidade noutras montañas. Cando cumpriu a maioría da idade, marchou pola súa contra. Varios expatriados xuntáronse con el no monte Sián, no monte Culou e nos boscosos vales montañosos de Luania, cabo das fronteiras do Tamarís, para defenderse xuntos das agresións daquela vida salvaxe. Alí, Bormánico aprendeu todos os nombres das plantas e a súa función e remedio para persoas e animais. Sempre levaba moitas delas nun bornal que cargaba con el e do que nunca se separaba. Tamén acabou de aprender o combate e a captura no asedio, como os lobos, ele e a súa xente nunca cazaban preto do acocho de Luania. Camiñaban longas xornadas antes de roubaren o gando de algunha vila. Non servía a ninguén nin respondía ante ninguén, xa que as terras de Luania eran unha fronteira baleira entre os támaros do norte e o do sur. Porén, roubaban para comer, pero non para enriquecerse. Ás veces viña xente reclamalo, xente con doenzas que non daba curado ou que estaban en transo de morte. Internábanse nos impenetrables bosques nemetos, no claro da fraga trocaban un corno 3 veces seguidas. Cando era posible, Bormánico aparecía desde as profundidades remotas do bosco e atendíos. Outras veces chamaban por el para que consultaren o futuro con el e levábase ata as fontes tamáricas. Eran aquelas fontes un gran prodixio. Nunha empinada aba atopábanse 3 mananciais e non moi lonxe deles outra fonte máis grande con máis caudal. As 4 fontes entregaban a auga ao río Tamarís que discorría alo abaixo ao final da encosta. Mentras a fonte grande sempre tiña caudal, as outras 3 empregábanse como augurio, xa que secaban de xeito arbitrario, ben fose inverno, verán, primavera ou outono, por 12 ou 20 días, sen haber lei nin costume regular. Pasado ese tempo, as augas volvían en medio dun grande estrondo. Se quen viña a consultar o augurio atopaba as fontes secas, sabía que algo malo lle ia suceder e non en moito tempo, así que era moi frecuente que acudisen ás fontes tamáricas os exércitos antes de entrar en combate e aqueles que estaban a piques de emprender unha difícil acción. E por veces os exércitos desistían das súas empresas tras a visita ás fontes tamáricas, tal era o seu prestixio.
E chegamos ao final do especial Samaín do Galiza Metálica. Eu son Pati Castro e estiven acompañándote nesta viaxe pola Galiza máis máxica e polos nosos primeiros deuses. Unha viaxe para poder coñecer mellor os nosos ancestros e así saber mellor quen somos nós e de onde vimos. Espero que a disfrutaras tanto como a min. E xa sabes, o próximo luns estaremos na 106.0 FM de Antena Miño ou en www.antenamiño.pt. E se non nos podes escoitar ás 12 da noite, hora portuguesa, da segunda á terza, ou que o mesmo do luns para o martes, que saibas que podes atoparnos en todas as plataformas digitais, tales como Spotify, Google Podcast, iVoox ou Podgalego. Xa me despido e recórdovos, como sempre, que merquedes música, que vaiades aos concertos e que fagades todo o posible para que Galiza siga sendo metálica.
Non te perdas a oportunidade de poder ir ao Jalaecian Metal Fest, que cando é? Pois o día 25 de novembro na Sala Rebullón en Tameiga, Mos, Galiza. Que saibas que comenzamos a partir das 6:30 e que este é un festival que busca a unión das bandas do antigo territorio da Jalaecia romana. Así que este ano teremos 7 bandazas, 4 galegas e 3 portuguesas. Nas galegas contaremos con Talesien, Lóstregos, Mano de Piedra ou Bloodhunter. E nas portuguesas estarán Milf, Moonshade e Hunted Scripton, os que hoxe poderedes escoitar de primeira man para coñecer mellor a súa historia. Olá, nós somos Hunted Scripton, banda formada em 2005. Eu sou o Sérgio, comigo tocam o Sandro, o Nelson, o André e o José Santos. A banda mantém-se original desde 2005, houve uma pequena substituição espontânea em um ou outro momento, mas a formação original mantém-se a mesma. Gravámos uma pequena demo em 2005, outra demo em 2009, participamos numa coletânea muito importante da cidade de Braga, chamada À Sombra de Deus, onde oferecemos um tema original e em português. Depois fizemos uma pequena turnê em 2012, grande turnê em 2012, com pontos altos tocamos em Tomba, na Suécia, Cannibal Corpse. Após a turnê fizemos mais umas boas dezenas de concertos, alguns em Portugal, Espanha, onde surgisse. Depois fomos forçados a um pequeno interregno que durou algum tempo ainda, por problemas pessoais, mas tivemos sempre o bichinho de continuar a tocar e não perdendo o gosto de criarmos música juntos. Assim surgiu a hipótese de lançar o disco em 2022 e assim o fizemos. E saiu Paracúsia, o nosso disco, que está finalmente a rodar, e é esse disco que estamos a apresentar. Neste momento continuamos a apresentar o nosso disco ao vivo. Temos algumas ideias para novos temas, mas acho que o essencial neste momento é querermos aproveitar cada concerto para nos divertir, tocar um pouco mais, mesmo que algo limitados. Já estamos velhotes, afinal de contas, já lá bons anos de estrada, mas pronto, estamos sempre um pouco mais limitados, mesmo família, trabalho, as condições não são sempre as que nós gostaríamos, mas cada concerto é único e aproveitamos sempre para estar com pessoas, conhecer locais diferentes, e neste momento estamos focados e concentrados em dar sempre um bom espetáculo e que as pessoas se divirtam e que gostem do nosso death metal. Estamos certos que o Galaecian Metal Fest será o sítio ideal para a camaradagem metalhead. Será uma excelente noite, onde cada pessoa pode ser ela própria sem qualquer problema. Quanto a nós, prometemos um concerto repleto de energia, com presença em palco. Tudo faremos para que seja uma noite de destruição para celebrar o death metal. Vemo-nos por lá. Até já. O que estivemos escoitando é a Sergio, o seu guitarrista, o guitarrista de Hunted Scripton, esta banda de death metal old school da zona de Braga. Non vos perdades o que están facendo actualmente. Inside blood, hallucinations! Inside blood, hallucinations!
Como xa veredes, o Galaecia Metal Fest é un festival colaborativo no que participan o programa SOS Heavy Metal Radio Show de Portugal e o Galiza Metálica da Galiza. E realizamos unha labor de intentar unir a esas bandas do antigo territorio da Galaecia. Non te perdas a Hunted Scripton.